Bo día a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos hoxe aquí, por arrouparnos e, sobre todo, por formar xa parte desta gran marea, por dar un paso adiante e asumir que podemos mudar as cousas. Por suposto, grazas tamén a Xulio, a Martiño, a Jorge, porque foron quen de poñer a Galicia na vanguarda política do Estado. Deste xeito, falouse en Berlín, non só de Madrid, non só de Barcelona, falouse tamén da Coruña, de Santiago, de Ferrol, como dignos representantes dun novo xeito de facer política, demostrando que cando decíamos que se podía gobernar de outro xeito non era un cliché, facía falta vontade e era posible. Enchedesnos de orgullo e sodes os representantes do mellor que ten este país. Aprendemos de vos e vamos deixarnos a pel para estar á altura. Grazas, Ada, por suposto, por estar hoxe aquí, por acompañarnos. Por abrirnos este camiño, sobre todo a nós, as mulleres, por decirnos que non só podemos, senón que debemos dar un paso adiante, por facernos creer que sí, que somos necesarias, porque sen nós non haberá cambio. Grazas por estar facendo posible o imposible. Grazas, por suposto, Luís, pola túa valentía e honestidade, por representar mellor que ninguén o espírito da marea e facelo sempre cun sorriso, pese a que nos queiran tristes. Moitas grazas. Non podo estenderme nos agradecementos porque acabaría o tempo, pero grazas a Antón, grazas a todos os que fixestes este acto posible. Din que no mundo hai 2 clases de persoas, as que esperan a que as cousas suceden e os que facemos que as cousas pasen. Todos os que estades hoxe aquí, todos os que creesen en Marea, pertencedes ao segundo grupo, porque podemos facelo, pero sobre todo porque debemos facelo. Debemos porque estamos diante dun momento histórico. O momento preciso no que se xoga o cambio político neste país, onde temos a posibilidade certa de mudar un sistema injusto. Debemos, porque esta oportunidade leva consigo unha responsabilidade enorme, individual e colectiva, de poñer o mellor de nos mesmas ao servizo do cambio. Asegurarnos que vamos deixar un país xusto, un futuro de esperanza para as nosas fillas e os nosos fillos. Debemos, tamén, porque temos que estar á altura de todas as persoas que nos precederon, eses miles de homes anónimos na historia de Galicia que pelexaron toda a súa vida para facer deste un país xusto. Miles de homes e mulleres cos que estamos en débeda permanente. Nesta carreira de relevos que a loita por un futuro mellor para o noso país, collemos a testemunha coa certeza de que esta vez a carreira pódese gañar. Esta vez, por primeira vez, temos a posibilidade certa de alcanzar unha vitoria que poña esperanza, non só para nós, senón para as persoas que van vir despois de nós. Esta vez podemos gañar porque isto é unha marea. É a marea que nos reúne a todas nun único esforzo. As que loitaron polo ben común no pasado e as que van loitar despois de nós. Reúnevos a vos, a maioría social, os que decides nunca máis as políticas de Feijóo, nunca máis a un goberno que dá as gostas á cidadanía, e a nós, que vos prometemos que estamos aquí para únicamente levar a voz da cidadanía ás institucións de Galicia. Tede o noso firme compromiso de que a partir do próximo 25 de setembro as voces que se van escoitar no Parlamento Galego, as voces que se van escoitar en San Caetano, son as de todas e cada unha de vós. Son as dos que decides nunca máis as políticas de recortes inxustos, as que decides nunca máis un goberno que non mira pola nosa xente. Tamén vanse oír as voces dos que non están aquí, da xente que non pode estar aquí porque perdeu o seu emprego, da xente que non pode estar aquí porque o seu salario non lle chega para manter con dignidade a súa familia. Vanse escoitar as voces da xente que está na súa casa padecendo listas de espera interminables, a xente que espera unha axuda por dependencia que nunca chega. Vanse escoitar as voces da xente que pelexa cada día, como a cada un e cada unha de vós, que se levanta para sacar adiante este país. Tamén se van escoitar
Tamén se van escoitar as voces das que tiveron que marchar ante a ausencia total de oportunidades neste país e agardan en Londres, agardan en Berlín, agardan en Montevideo, en todas as cidades do mundo, a que sexamos quen de darlles un futuro na nosa terra. Temos un compromiso con todas elas. O 25 de setembro non nos estamos xogando só o cambio de goberno, senón o cambio real das condicións da vida da xente, porque os nosos salarios, o noso emprego, o ensino, a axuda á dependencia, todo iso, amigos e amigas, todo iso é política e decidímolo xuntos dentro dunha semana. Podemos ser un país que non ten medo ao futuro. Podemos ser un país de esperanza, de traballo digno, orgulloso do seu pasado e da súa cultura. Podemos ser un país onde os tristes non gobernen nin un día máis. Toca escoller, e nós escollemos a alegría, escollemos a ilusión. Toca escoller un país que non deixa a ninguén atrás. Toca escoller un país xusto. Hai Marea. Claro que hai, miradevos, claro que hai. Deixo vos xa con Antón Sánchez, cabeza de lista pola provincia da Coruña. Coñecédelo porque leva 4 anos no Parlamento de Galicia demostrando que nós non só falamos, tamén facemos. Hai xente que leva 4 anos pelexando por ter un país mellor. Moitas grazas. Bos días a todos e a todas. Luca, Jorge, Martiño, Xulio, Ada, Luis Villares, coa venia camarada. Imos a darlle o finiquito a Feijóo e ao Partido Popular. Vamos a dar 20 días por ano roubado, coa última reforma amoral. O único xeito de que gane o Partido Popular o 25 de setembro é que perdésemos todos a memoria ou que nos inoculasen o desánimo e a sensación de que nada podemos cambiar. Queren que esquezamos o que fixeron estes anos, queren que esquezamos a estafa a gran escala continuada como xeito de facer política, a corrupción como forma de goberno, o sufrimento de moitos para que conserven os privilexios uns poucos, coas esmolas da publicidade e propaganda electoral destes últimos días pretenden que esquezamos que traballaron para que uns conservaran eses privilexios a costa de endosarnos o sufrimento a maioría. Tantas esmolas diron a última hora que por primeira vez en 8 anos a autoridade fiscal do Estado chamalle a atención a Galicia por incumprir o obxectivo do déficit. En 8 anos ese maldito obxectivo nunca foi incumplido, nin siquiera cando estaban as vidas das persoas en xogo como pasou cos enfermos da hepatite C e agora en cambio incúmplena para conservar a súa poltrona. Férvenos a sangre con estas cousas. Non teñen vergoña. Agora teñen a palabra Galiza na boca todos os días, pero nos últimos anos venderon a todas as veces cando os intereses nosos chocaban cos dos bancos ou cos das grandes empresas ou cos das grandes constructoras. Pero nós sabemos o que fixestedes os últimos 8 anos. Dixestes que todos tiñamos que arrimar o ombro e baixasteslle os impostos ás grandes fortunas mentras que non o subíades o resto. Arrimar todos o ombro e baixaron os salarios da maioría para conservar os privilexios dos poucos. Subiu o precio da luz para que mantiveran os beneficios as grandes eléctricas e moita xente non tiña para pagar a calefacción. Gastastedes miles de millóns en comprar vivendas aos bancos, esas vivendas que non podían vender, e deixastedes a xente na rúa e non as liberastes para facer un banco público de alugueiro a precios asequibles porque baixaríanlle o precio no mercado que chaman libre. Incrementáronse as desigualdades, a pobreza infantil, o perigo de cronificarse esa pobreza infantil. Non lle importou a Feijóo paralizar o sector eólico e o das renovables para contentar os seus amigos. Non lles importou regalar o noso vento, os nosos ríos, o noso territorio. Non esquecemos tampouco que se rescataron con 9.000 millóns de euros de todas e todos vós
as caixas quebradas, coa complicidade dos gobernos sucesivos que lle deixaron facer a Méndez e a Galloso o que quixeron con elas, especular en vez de darlle crédito aos autónomos, aos gandeiros, aos sectores productivos de Galicia, quebráronas, rescatámolas e agasallámolas a precio de saldo a un amigo venezolano. Esas sí que son conexións venezolanas do señor Feijóo. Dime, Quique, que vou moi ben, me fai así. Non esquecemos os preferentistas estafados, non esquecemos as víctimas do Albia que tuveron que recibir os antidisturbios cando o señor Feijóo entregaba medallas Castelaos. Non esquecemos os gandeiros que cumpriron cos seus deberes, que lle dixeron que tiñan que ser modernos e competitivos e endebedarse e os deixan na estacada para que abusen deles a industria de distribución. Non esquecemos a mocidade que lle dixeron que se esforzaba, estudiaba, tería un futuro no seu país e tuvéronse que ir mentras os mediocres amigos de Baltar, Louzán e compañía teñen traballos cómodos. Tampouco esquecemos a Pokémon, a Pikachu, a Operación Orquesta, a Campeón, a Gürtel, a Púnica, nin a Marcial Dorado. E por que non esquecemos, imos a gañar. Non queremos que se consolide a corrupción e a injusticia como forma de goberno. Non queremos aceptar a precariedade e a angustia como xeito de vida na xente do común. Queren tamén inocularnos o pensamento de que non é posible mudar realmente as cousas. E hoxe aquí temos a proba neles de que sí se poden mudar as cousas e que sí podemos derrotar a dereita. Barcelona en Común, Compostela Aberta, Marea Atlántica, Ferrol en Común son a proba de que podemos derrotalos si temos un proxecto común. Luís Villares será o seguinte. Tuvemos a demostración nas rúas, cando os derrotamos nas rúas, somos máis nas rúas. Pero temos que ter un proxecto en común, eso que tenta ser En Marea. Un proxecto en común porque temos anhelos comuns, temos necesidades comuns. Non nos enfrentamos só o PP contra En Marea. Enfrentámonos a un sistema que precisa o sufrimento duns para manter os privilexios doutros, custe o que custe, aquí ou en Siria. E outro modelo queremos donde caibamos todas e todos. Eles son a demostración de que é posible. Quérenos inocular a apatía e o desánimo. E o noso traballo é gañar o 25 de setembro, pero non só cambiar de inquilinos as institucións, porque esas institucións aínda non son nosas, non están modeladas ao noso xeito, deseñadas para a xente do común, nin son aínda tampouco as nosas leis. Hai roubos legais e hai injusticias moi legais, porque nós non viñemos a remendar nada, sino a mudalo todo. Hai Marea, moita forza! Parecía que xestionar os concellos era moi difícil e chegou Jorge Suárez, diuse un paseo pola depuradora construída con 37 millóns de euros públicos tamén para a maior gloria do sector do señor Florentino Pérez, pagaban os ferroláns e as ferrolanas a taxa de depuración, chegou por ali Jorge, mandou parar, viu que non depuraban, que botaban a merda ao mar e o señor Florentino Pérez meténdose os impostos dos ferroláns no peto. Era moi sinxelo, só bastaba con ser unha persona honrada. Grazas, Jorge. Boa tarde, Coruña, Luca, Antón, tenores, Martiño e Xulio. Ada, un placer que esteas hoxe aquí. Querido amigo, señor presidente, Luís Villares. Hai Marea. É un gusto estar hoxe aquí na Coruña, ainda que non vai moito caloret, pero aquí foi onde o 25 de maio, como noutras cidades, Compostela, Barcelona, Madrid, Badalona e tantas outras, comezou a sacudirse a árbore das mazás podres, das mazás corruptas, e as mareas comezaron a inundar as institucións de voces discrepantes,
Voces que non teñen medo a unha cousa, a escoitar a xente do común. Voces transparentes. Nos viñemos aquí para escoitar e para buscar solucións aos que piden algo tan sinxelo como pan, traballo e teito. Veciños e veciñas cos que levamos anos compartindo loitas. Loitas da sanidade, coa plataforma para a sanidade pública. Loitas do ensino, con todos os sindicatos de estudiantes. Loitas coas marchas da dignidade. Loitas polos dereitos sociais dos traballadores cos sindicatos. Porque nós non chegamos á política para facer marketing cada 4 anos e logo entregar o poder aos que mandan en realidade neste país, que son os do IBEX 35. Chegamos para ser a voz dos que non teñen voz. Eu veño de Ferrol, cidade obreira, ese Ferrol que todos identifican como a cidade onde naceu a loita organizada para recuperar dereitos tan sinxelos como os que reivindicaba unha figura histórica, Segundo Vilaboi, que no ano 1946, nin máis nin menos, encabezou unha histórica folga do aceite loitando por un cuarto de litro de aceite ao mes no racionamento para alimentar os seus fillos. Foi executado a garrote vil, pero 2 días antes deixaba escrito algo que eu quero reivindicar hoxe. A vida poderedes quitarme, mas non a dignidade. O que nos trae hoxe aquí é a dignidade da xente do común, do 11M, das loitas de nunca máis, pero tamén a loita dos nosos avós, das primeiras folgas do franquismo, como esa folga de aceite. Levamos moito tempo de explotación ata que a xente decidiu organizarse e erguerse e remataron os privilexios da clase que quere incrementar a creba social. Nós estamos aquí representando a todos aqueles que sufriron represión, que loitaban pola igualdade, a liberdade, a fraternidade, que non é un lema nunha moeda, é algo que se exerce cada día e que se debe demandar aos que gobernan obedecendo, que é o único xeito posible de goberno. Hoxe, nos medios de comunicación, Alberto Núñez Feijóo tráenos a fantasma do medo. Di que nos traeremos a ruptura da convivencia. Non sei se é que pensa sacar os tanques á rúa cando Luís Villares sexa presidente. Ou que romperemos a convivencia do poder político, pero esa convivencia que teñen cos narcotraficantes, cos consellos de administración que precarizan as nosas vidas a través da rapiña e a través dos salarios precarios. Hoxe estamos aquí os que creemos na unidade e noutra forma de facer goberno, onde xa o facemos e demostramos que é posible. Plantarlle cara a eses poderosos que na crise incrementan a brecha social para seguir enchendo os seus petos. É posible crear unha renda social. É posible remunicipalizar servizos, é posible parar desafiuzamentos, preocuparnos polos problemas cotiás da xente e pola súa felicidade. Porque eu creo que tamén hai que reivindicar esa palabra, facer política para conseguir a felicidade da xente do común. Conceptos que algúns definen como o caos, o lío, para nós non é outra cousa que a xustiza social. E a política do Partido Popular ten un exemplo claro na miña cidade, en Ferrol. Temos un dos parques públicos de vivendas máis grandes de todo o país, máis de 1.200 vivendas públicas. Pois ben, no programa electoral do Partido Popular das eleccións municipais, esas vivendas que hoxe dan cobixo a aquela xente que ten dificultades para chegar a fin de mes con 426 euros, pois o programa do partido patibulario quería derrubar esas 1.200 vivendas e crear unha urbanización, porque iso é o que son os escravos das grandes empresas, das grandes multinacionais, como decía Antón, das grandes constructoras. E Marea, como suxeito político, chegou para quedarse. Non estamos aquí, que tamén, para facer a Luís Villares presidente. Estamos aquí como un proceso, como un novo xeito de facer política. Unha nova política de unha construción colectiva que vai trascender moito máis alá deste día 25. Imos chegar aquí para quedarnos e para que non volvan tocar as institucións eses corruptos amigos de Marcial Dorado, amigos de Florentino e amigos das grandes multinacionais. E remato convencido de que o día 25 estaremos celebrando que Luís Villares é o próximo presidente da Xunta de Galicia. Moitas grazas. Ai Marea!
Ai, marea. Ai, marea. Ben, e agora das tres bellizas, Martiño Noriega, que ven de facer o pregón no Vieo. Un placer que estés aquí hoxe. Ia decir bo día ao Vieo, pero vou decir bo día a Coruña. Un placer estar con todos e con todas vos, un placer compartir acto con todos e todas as veciñas desta maravillosa cidade, con Luca, con Antón, cos dous tenores, con Ada, que ben que estes aquí cando nos, Ada, eu son adista, declárome adista, sí, porque conquistaremos todo con Ada. É un exemplo na política. Ten algo innegociable, de verdade, non ten mentira, non hai backstage, non hai fondo que non sexo da súa nobleza ou do seu compromiso cos máis e cas máis. E, como non, co futuro presidente da Xunta, con Luís Villares. Gracias, Luís, polo teu compromiso, gracias por ter dado o paso, gracias por liderar este espazo colectivo de moitos e de moitas. Agora é o momento. Confésovos unha cousa. A percepción é algo curiosa, a percepción é algo individual. Teño visto a xente ao longo da miña vida que en algún momento afirmou que vía pitufos azuis. E seguro que os vía. E que escoitaba voces, e que tiña alucinacións, e que seguro que as tiña, e que seguramente formarían parte da patoloxía. Eso que che ten as percepcións. Cada quen ten a súa percepción do mundo, das cousas que acontecen. Logo está a suxestión colectiva. Aquela que se intenta xerar a través de intereses económicos, intereses mediáticos, aquela que opera permanentemente sobre as nosas vidas, aquela que nos quere desmovilizados, que nos quere aburridos, que nos quere cansos, aquela que se esmera estas últimas semanas en introducir artigos de divulgación científica para justificar as maternidades e as paternidades tardías no país, aquela que non se esforza en facer os mesmos artigos para explicar como moitos homes e mulleres das maioría social teñen dificultades para criar logo os nenos, para darlles un ensino público de calidade, para ter unha sanidade pública, para que podan vivir neste país con dignidade. Todo o esforzo que empregan para unha cousa non a empregan para outra. Aquela suxestión colectiva que nos pretende introducir o medo, que xoga co medo, aqueles que nos din que, por favor, o noso o caos, cando o caos son eles, cando o caos son as súas políticas, cando o caos son a súa maneira de entender a vida. Aqueles que din que ven o Frente Popular, que veñen os roxos, que ven a Marea con Luís Villares, que vai ser presidente, que ven o PSDG, que ven o Bloque, pero non nos alertan do que se pode quedar, non nos alertan de que se pode quedar unha coalición de Feijóo con Baltar e con Ciudadanos. De eso non nos alertan, dese caos non nos din absolutamente nada. E logo están os datos dos pitagorinos, os datos que non erran, os datos que os podemos coller e comprobar como nos últimos anos non mellorou ningún dato, como cada vez hai menos xente neste país, como hai unha crise demográfica, como dende hai 4 anos hai 100.000 persoas menores de 35 anos no noso país, a mellor xeración formada, que non nos fala do deterioro dos servicios públicos, que é algo constatable. Logo están os datos, aqueles que nos din que diminuiu a ocupación no sector primario, no sector industrial, que aumentou o desemprego, que nos queren precarizados, que non queren nin garantizarnos un futuro aínda que teñamos a posibilidade de traballar, porque prefiren ternos na escravitude deste século XXI e porque prefiren ternos dunha maneira que, incluso tendo a sorte de traballar, non podamos vivir con dignidade. Esos son os datos que nos deixa o señor Feijóo. Esa é a ardanza que nos deixa o señor Feijóo. E, polo tanto, non valen lamentos, non vale desmovilización. Sabemos e comprobamos que hai un segmento da poboación, dende o respeto máis absoluto, que ten amosado tolerancia co que está a acontecer e que voten independentemente diso e que non lle preocupan os casos de corrupción. Non queremos lamentos do día despois e que van a votar polo Partido Popular. Da xente que vai a votar, un 30, un 40% que vai a votar, pero tamén sabemos e toca mobilizarnos
dende o convencemento de que hai unha maioría social de cambio que non pode quedar na casa para logo lamentarse o día seguinte. Non quero un lamento do día seguinte. Non quero o mínimo lamento. Toca agora mobilizarse. Que non nos escriban a historia, que non nos digan o que vai a acontecer. Os povos que pelexan polo futuro escriben a súa propia historia e nós queremos escribila a partir do 25 de setembro. Non somos illas. Vimos dun proceso dinámico de cambio, dun proceso de unidade popular. Non exercemos a tábula rasa. Bebemos do que significou a Alternativa Galega de Esquerdas, do que significaron movimentos sociais como Nunca Máis, como 15M. Bebemos do que significaron as candidaturas municipalistas, como Marea Atlántica, como Ferrol en Común, como Compostela Aberta, como moitas candidaturas que hai por vilas pequenas e medianas do país, máis de 100 candidaturas. Eso que logo se lles enche a boca do Partido Popular dicindo sí a Marea, donde hai 48 partidos. No, que son concellos, Feijóo, que son concellos. Concellos, parroquias, concellos, é o país. Ese país que pos nos carteles pero vives de costas cara a él. Concellos onde se quere ser rebeldes competentes, queremos ser rebeldes competentes, claro que sí. Queremos acertar e errar, pero non somos estranos. Eles non deixan de decir, sobre todo o seu secretario xeral, Tellado, di, sí, son os alcaldes do cambio a pior. Para él sí, para eles sí, para eles sí. Tellado. Había un psiquiatra en Santiago que era moi bo, siga vendo, que Emilio González lle chamaban o retellador. Tellado, sí. Para ti, sí, na túa aristocracia de privilexios, claro que un cambio a peor, que entre a xente do común nas institucións, que acerte o que erre. Na túa aristocracia de privilexios, e isto vai para todo o Partido Popular, claro que é moito peor empezar a falar de renda municipal, falar de remunicipalizaciones, de orzamentos participativos, de rendición de contas, de laicidade. Claro, para ti ese é un cambio a peor. Para ti e para a túa minoría, non para o país. E falar tamén de programas de mantemento. Ahora poñen o foco na xestión. Olvidan a súa indigestión. Olvidan os anos que estiveron antes. Olvidan a corrupción. En Santiago, 3 alcaldes en 4 anos, todo o grupo de goberno imputado, eso olvídano. Ora preocúpanse da xestión, esquecendo conscientemente que a súa corrupción, ao final, non é só corrupción, ten prezo para a vida diaria de todos e todas. A súa corrupción ten un prezo, ten un custo e estámoslo pagando agora, todos e todas. E por eso estamos hoxe aquí, porque o cambio no conxunto do Estado empezou aquí, o proceso de cambio. E o cambio, e hai que decirlo alto, empezou aquí, neste recuncho, na periferia da periferia, neste lugar que se di, non, é un país conservador. Non, o cambio do que está acontecendo no Estado comenzou aquí. E se en algún sitio ten que cristalizar e ten que chegar, é aquí. E o imos a comprobar a partir do 25 de setembro. O imos a comprobar, liderados por unha excelente persona, unha persoa comprometida, unha persoa xusta, unha persoa que representa todo este espazo de unidade popular, unha persoa que lles pega onde máis lles doe, porque non poden atacalos, porque ten unha honestidade innegociable, unha formación innegociable, porque se xogou o seu espacio de privilexio e de comodidade por dar o salto, por representarnos a todas e todos, e porque un día podemos decir que estamos orgullosos do noso presidente no país, que estamos orgullosos de Luis Villares, acerte o erre, unha persoa honesta. Queremos un presidente do cal sentirnos orgullosos, queremos estar orgullosos de él, e imos estar orgullosos de él. E remato, Quique. Remato, convidándovos a todos e a todas a que nos mobilicemos, a que falemos no noso entorno, a que non deixemos pasar esta oportunidade para que eles aprendan a nadar. Porque xa non imos a decir que medra a marea, que medra o mar, que vai subir a marea. Non, é que xa hai marea alta, que aprendan a nadar os señores e as señoras do Partido Popular porque hai marea alta e ímolos votar e vais a abrir unha ventana de cambio neste país con dignidade e xustiza. Hai marea, medra o mar.
Ada sempre se refire a él como Chulio Ferreiro. E se antes nos declaramos adistas, pois tamén lle chamaremos Chulio Ferreiro. A veces chamámoslle Chulio Ferreiro. Digno alcalde desta cidade, alcalde do cal sentirnos orgullosos, amigo, compañeiro e unha persoa imprescindible en todo o que está a acontecer. Con el vos deixo co voso alcalde, con Xulio Ferreiro. Cando hai unha semana e pouco comezábamos a campaña electoral aí na Praza dos Ovos, eu lembraba a Carlos Negreira, non sei se vos lembrades de Carlos Negreira. Carlos Negreira, contovos, era alguén que foi alcalde da Coruña e que se presentou unhas eleccións hai pouco máis de ano e pico e pretendía gañar esas eleccións por incomparecencia. Era alguén que pensaba que non precisaba ir a debates, era alguén que ocultaba as siglas do partido ao que pertencía, ese partido que nos quería facer pensar que non estaba... A ver, así, Quique, ben. Que ocultaba que pertencía a un partido marcado pola corrupción, marcado polos enchufes, marcado pola desigualdade, marcado por facer negocio para uns poucos e por gobernar contra as maiorías sociais. Ninguén se lembra xa de Carlos Negreira, excepto nalgún xulgado de instrucción, seguramente aínda anden os papéis por aí. Ninguén vota de menos a Carlos Negreira, ninguén o vota de menos, sobre todo todas esas persoas que durante o seu goberno na nosa cidade se viron desprazadas ao limiar da pobreza. Ninguén se lembra xa del. A min estes días, Alberto Núñez Feijóo lémbrame moito a Carlos Negreira. Agóchase, non quere debatir, pretende gañar por incomparecencia. Onde estás, Alberto? Onde estás? De que te agochas? A que tes medo? A Negreira, a lo mellor hoxe o atopades polas rúas da Coruña co Pokémon Go, verdade? Buscando Pikachus pola rúa. Alberto seguramente sexa máis de hundir la flota, por exemplo, en Ferrol, non? Do Monopoly ou do escondite. Pois xa non estamos para xogos, señor Feijóo, non estamos para xogos. Descolgue o teléfono, mire na súa senda o ve de Baltar, ese ve que de Baltar que vai antes de Bárcenas e antes de Barberá, e dígalle ao señor Baltar que non é o seu compañeiro, dígalle que se vaya, como se vai ir usted e como se vai ir todo o Partido Popular da Xunta de Galicia o día 25 de setembro. Porque non nos merecemos un presidente que nos ten por idiotas, que nos minte, que nos di que dende que el chegou á presidencia reduciuse o paro e aumentou a ocupación. Pois non, eso non son o que din os datos. Os datos din que hai 120.000 persoas menos traballando en Galicia desde o ano 2009. Os datos din que na última legislatura se perderon máis de 20.000 postos de traballo. Os datos din que neste período hai máis de 30.000 persoas paradas de longa duración en Galicia, 10.000 só na súa última legislatura. Feijóo nos minte e di que Galicia é a comunidade autónoma onde menos medrou a débeda. Pero a realidade nos di outra cousa. Os datos dignos outra cousa. Os datos dignos que o gasto social na nosa comunidade autónoma, no noso país, perdeu un 8% nos últimos 8 anos. Nos di que esa débeda custa xa un 16% do presuposto da comunidade autónoma, unha das maiores porcentaxes de débeda de calquera comunidade autónoma no Estado español. Aquí, na Coruña, tamén nos contaban unha historia. Nos decían que todo iba ben, que sobraban os cartos, que non había problemas. E a realidade era outra. A realidade era que se disparaba o desemprego e esta cidade se estaba quebrando en dous. Unha onde uns poucos vivían moi ben e outra onde a maioría estaba empezando a pasar serios problemas para cubrir as súas necesidades básicas. Iso era o que dicía o Partido Popular. Iso
era o que decían Carlos Negreira e Alberto Núñez Feijóo, que todo iba ben, mentras o 25% da poboación da cidade da Coruña corría risco severo de pobreza. Pois iso, señores do Partido Popular, iso rematou. Iso rematou. Este mes vaise poñer en marcha nesta cidade a renta social municipal. E aquí, na Coruña, non vai haber ningún veciño que pase frío, que pase fame e que non poda ter unha vida digna como se merece calquera persoa. Así que aquí na Coruña dixémoslle que non, que na Coruña non. E agora lles imos a decir que así, en Galicia, non. Que esa non é a Galicia que queremos. Teño que agradecer, evidentemente, a presencia hoxe aquí dos dous tenores, dos tres tenores. Grazas a Jorge, grazas a Martiño, grazas por estar aí, grazas por axudarnos a construir esta ferramenta do cambio, esta ferramenta que é hoxe En Marea. Gracias por ser alcaldes rebeldes, alcaldes competentes e alcaldes solidarios. Gracias por ver máis aló, porque isto, evidentemente, non acaba aquí. En Marea veu a sumar vontades, veu a construir futuro, porque aquí estamos para iso, para gañar o futuro. E, evidentemente, grazas, Ada. Grazas. Eres un referente para todos nós. Moitísimas grazas. Ada demostrounos que se podía estar a altura nas rúas, que se podía estar a altura na trincheira e que se podía ter a xenerosidade de saltar a unha trincheira aínda máis difícil que a trincheira da alcaldía e facelo ben, e facelo demostrando que se pode gobernar de outra forma, que se pode poñer as institucións ao servicio da xente. E hoxe Ada Colau é un espello onde mirarnos. Hoxe Ada Colau é a mellor alcaldesa do Estado español. Moitísimas grazas, Ada Colau. Y desde logo, grazas a Luis. Grazas por dar este paso valiente, este paso xeneroso. Grazas pola valentía, polo compromiso. Grazas, Luis, porque vas a ser o mellor presidente da historia do noso país. Moitísimas gracias. E evidentemente que estemos hoxe aquí, que estén Luca, Antón, os tres tenores, que este Ada, que este Luis, que estemos todos xuntos, non é por casualidade, é porque este sentimento que temos os que estamos todos hoxe aquí e todas é porque compartimos a visión e compartimos o sufrimento que ten a maioría social deste país. Porque o que en Barcelona se chama un desafiuzamento, aquí na Coruña é un desafiuzamento. Porque Jorge sabe que o que en Ferrol se chama Navantia, aquí na Coruña chamase Alcoa. Porque Martiño sabe que o que en Santiago se chama Conde Roa, aquí na Coruña chamase Pokémon. Porque Luis sabe que o que en Valencia se chama Rita Barberá, aquí en Galicia chámase Baltar. E todos, en Madrid, en Barcelona, en Valencia, en Santiago, en Ferrol, sabemos que o que se chama ali Partido Popular, aquí, en Galicia, chámase Partido Popular. Así que, vai, señor Feijóo. Adeus, señor Feijóo. Vostede xa perdeu as eleccións. Perdeu as eleccións o día que decidiu que os seus problemas da xente non eran os seus problemas. E perdeu as eleccións desde que esta marea de vontade popular e unidade popular comeceu a surdir no noso país. En maio de 2015 dixemos que íamos a recuperar as institucións para a xente. E o fixemos. E que o íamos a facer coas nosas mans. E que iba a comezar un tempo novo. E que a política iba a cambiar para sempre. E estamos cambiando a política para sempre. Dixemos que desafialos xa era unha victoria. Dixemos que perder o medo xa era unha victoria. Dixemos que intentalo era unha victoria. E non só perdimos o medo, non só desafiamos, sino que gañamos, sino que tivemos a victoria. E o fixemos así, coas nosas mans, sin medo, co que tiñamos, coas mans da xente. E agora vamos a facer coas mans de Luca, coas mans de Antón, coas mans de Jorge, coas mans de Martiño, coas mans de Ada, coas mans de Luis, e tamén podedes contar coas miñas mans, porque esta revolución democrática xa non hai quen a pare. Nos queda unha semana.
Quédanos unha semana de traballo. Temos que chegar a todas partes, a todos os barrios, a todas as vilas, a todas as cidades. Temos que chegar a xente da Coruña, a xente de Sada, a xente de Culleredo, a xente de Cambre, a xente de Oleiros, a xente de Arteixo, a xente de Bergondo, a xente de Abegondo. Temos que dicirlle que estamos aquí, en todas as Mariñas estamos aquí, en toda a Coruña estamos aquí, en toda Galicia esta Marea está aquí. Temos que contarlles o que eles non queren que lles contemos, que estamos aquí, que somos alternativa e que imos a gañar o goberno da Xunta de Galicia coas nosas mans. Porque sí, hai alternativa e hai Marea. Tócame presentar a seguinte intervinte, pero eu creo que non necesita presentación. Ada Colau. Bo día, Coruña, bo día, Galícia. Moltes gràcies per convidar-me. És un plaer estar aquí amb vosaltres. És un plaer estar aquí amb vosaltres perquè a Corunya i a Galícia em sento, de veritat, de tot cor, com si estigués a casa. Moltes gràcies. Antes de empezar, quería daros las gracias a todas y a todos los que estáis aquí en este día tan maravilloso y tan emocionante, a todos los que nos acompañan aquí sobre el escenario, pero quería también dar las gracias especiales a Luca, porque, como ella decía, todavía no somos suficientes mujeres en los lugares de visibilidad y de decisión política, ni tampoco en este escenario. Y el cambio y el país justo que estamos construyendo, que es un proceso, por supuesto, pero tenemos que ser muy conscientes todos y todas nosotros que en muchos temas nos queda mucho y, desde luego, el cambio que queremos y el país justo será feminista y será con sus mujeres o no será. Porque las mujeres estamos. Estamos traduciendo, por ejemplo, eran dos mujeres, dos compañeras, quienes hoy han tenido la gran amabilidad de madrugar y venirnos a recoger al aeropuerto. Las mujeres están por todas partes haciendo un montón de trabajos invisibles. Solo falta que estén más mujeres aquí sobre el escenario. Alguien se podría preguntar, ¿qué hace la alcaldesa de Barcelona en la campaña galega? ¿Qué se le ha perdido a la alcaldesa de Barcelona en la campaña galega? Pues os podría decir muchas cosas, pero os voy a decir un par. Como hada ciudadana, vengo, una vez más, como tantas otras veces, a escuchar y aprender del pueblo galego, que tantas veces se ha movilizado generosa y heroicamente en la defensa de su tierra y de sus gentes, como lo hicisteis diciendo nunca más al chapapote y a la corrupción, como lo hacéis cada verano, este último verano, apagando fuegos de incendios criminales y especulativos, como lo hicisteis el 15M, como lo hacéis ahora para dignificar vuestras instituciones. Muchas gracias y un placer poder venir aquí a compartir un trocito de vuestro recorrido y aprender con vosotros y con vosotras. Pero también quiero decir que estoy aquí no solo como hada ciudadana, sino como alcaldesa de Barcelona, capital de Cataluña. Estoy aquí porque quiero transmitiros un abrazo fraterno y sincero del pueblo catalán al pueblo galego. Y estoy aquí porque Galicia, el próximo 25 de septiembre, se juega su presente y su futuro, pero también es clave para frenar al indigno y al corrupto Partido Popular, que tanto amenaza derechos y libertades en todos los pueblos y territorios del Estado. Pero sobre todo estoy aquí por fraternidad sincera, por fraternidad de la de verdad, de la de abajo, de la que construye la gente,
Porque podríamos decir, yo no soy orgánicamente de En Marea, no compartimos partido, ¿no? Eso en las campañas es lo habitual, que de los del mismo partido se van a visitar los unos a los otros. Yo no soy de En Marea, soy de Barcelona en Comú, y sin embargo compartimos algo muchísimo más importante que una sigla o que un partido. Compartimos anhelo sincero, profundo, convencido de libertad y de cambio, de dignidad. Compartimos procesos de empoderamiento ciudadano que han venido no a cambiar las siglas que llegan al poder, sino a cambiar realmente las cosas desde abajo, no solo para la gente, sino con la gente. Es la fraternidad sincera, no retórica, sino la fraternidad sincera entre pueblos de un Estado que es plurinacional, de hecho, pero que ahora tiene que serlo también de derecho. Y estamos aquí, no nos engañemos, estamos aquí para mucha gente que nunca habíamos participado en partidos políticos, le pasa también a Chulio, ¿no? Y a unos cuantos de los que estamos aquí, nunca habíamos estado en un partido político, no nos habíamos planteado estar en las instituciones y en los 2 últimos años no solo nos presentamos a unas elecciones, no solo las ganamos y algunos somos alcaldes y alcaldesas, sino que llevamos un año donde hemos perdido la cuenta de las campañas electorales que estamos haciendo. No es fácil, digámoslo, para la gente común, para la gente que hace este proceso por convicción y sin muchos recursos, no es fácil. Y hacer un proceso de tantas elecciones en solo un año es desgastante y cansa a la gente, que suficiente cansada está ya de tener que batallar cada día para llegar a final de mes por culpa de sus políticas de miseria, como para encima tener que estar elección tras elección. Y encima asistimos a una escena de esperpento, de bloqueo en el Congreso de los Diputados que hace que la cosa se dilate y en realidad parece una estrategia de desgaste, ¿no? Porque tenemos que preguntarnos siempre, ¿a quién le interesa que nos cansemos? ¿A quién le interesa que nos deprimamos? ¿A quién le interesa que pensemos que al final todos van a ser iguales, nada va a cambiar y por lo tanto, malo por conocido, ya teníamos el de antes? ¿A quién le interesa? A los que siempre han mandado y a los que quieren que nada cambie. Por lo tanto, más que nunca, nada de deprimirse, nada de desilusionarse, porque de verdad que nos va la vida presente y futura y también la de nuestros hijos. Pero no solo por eso. Pero no solo no vale deprimirse por lo mucho que está en juego, sino porque también tenemos que saber alzar la vista, mirar de dónde venimos, quiénes éramos y todo lo enorme que hemos conseguido construir en tan poco tiempo. ¿Quién nos lo iba a decir hace solo 2 años? Que íbamos a acabar con el maldito bipartidismo que parecía una condena que no iba a terminarse nunca jamás, que íbamos a asistir a la a la crisis de un régimen, de una transición mal hecha, de una dictadura donde no se hizo justicia ni memoria histórica y que está pendiente porque los muertos siguen en las cunetas y son nuestros muertos, que tendríamos los ayuntamientos del cambio, que Chulio, Martiño, Jorge serían alcaldes, que yo sería alcaldesa, ¿quién me lo iba a decir? ¿Y quién nos lo iba a decir? Que en Galicia, En Marea, está en condiciones de disputar la presidencia al Partido Popular. ¿Quién nos lo iba a decir? ¿Quién se lo iba a decir a ellos? Están que todavía no se lo creen. Así que tenemos que saber que efectivamente nadie dijo que iba a ser fácil. Hay mucho en juego y quienes siempre han mandado en las instituciones y fuera de ellas, desde luego no se van a dejar sacar su pastel tan fácilmente. Por lo tanto, nadie dijo que sería fácil. Y habrá momentos de desgaste y habrá momentos complicados, pero por favor sepamos ver lo que está en juego y sepamos ver lo que juntos y juntas, cuando decidimos que sí se podía, hemos empezado a construir. Ese es nuestro tesoro y no nos lo dejemos nunca arrebatar. Entre muchas otras cosas que se están haciendo, porque luego finalmente, ¿no?, podría decir mucha gente, sobre todo, que pueda ver estas palabras desde su televisor, desde casa, podría decir, estoy harta de tantos discursos, de tantas palabras y que no cambien las cosas más urgentes, ¿no? Porque una cosa es lo que acaba siendo titular en los medios de comunicación y otra cosa es el día a día de la gente.
Pero, por ejemplo, humildemente, sabiendo que todavía queda mucho por hacer y que no podemos ser autocomplacientes, os puedo decir que esta misma semana en Barcelona hemos hecho realidad un proceso que estamos haciendo muchos ayuntamientos del cambio, como son los presupuestos abiertos. En Barcelona ahora ya se puede consultar todas y cada una de las casi 50.000 facturas del 2015 del Ayuntamiento de Barcelona. Algo tan sencillo de hacer, tan sencillo, pero que ningún gobierno del Partido Socialista, del Partido Popular o de Convergència i Unió no había querido hacer nunca. Pero no solo estamos avanzando en transparencia, estamos cambiando la contratación pública, poniendo cláusulas sociales, obligando a que todas las empresas que quieran trabajar con nuestros ayuntamientos tengan que cumplir con los convenios laborales de los trabajadores para acabar con la precariedad. Estamos promoviendo la economía social y cooperativa. Estamos cambiando las cláusulas para favorecer a la pequeña y mediana empresa y que no sean siempre las mismas grandes multinacionales las que acaparen todos los contratos públicos. Estamos poniendo cláusulas para decir que ninguna empresa que opere en paraísos fiscales trabajará con nuestro ayuntamiento. Eso, entre muchas otras cosas. Estamos haciendo un plan de rescate ciudadano. Desde que llegamos inmediatamente, lo dijimos, la prioridad, las personas. Hemos triplicado becas comedor. ¿Y sabéis qué significa triplicar becas comedor? No solo que todos los niños y niñas de Barcelona tienen garantizada la comida en la escuela. Lo que es emocionante es que luego te venga una maestra por la calle y te diga, gracias a las becas comedor se ha reducido el absentismo escolar. Y muchos más niños y niñas, especialmente los más pobres, los que más lo necesitan, ahora vienen a la escuela cuando antes no venían. Eso te pone la piel de gallina y le da sentido a todo. O cuando amplías algo tan sencillo, amplías las ayudas al alquiler, porque de forma incomprensible antes en Barcelona no sabemos por qué daban ayudas al alquiler solo a quienes tenían ya unos ingresos medios. Y a quien no tenía ingresos no les daban ayudas al alquiler. Nosotros llegamos, ampliamos las ayudas y las damos a todo el mundo. Y el otro día también me paró por la calle una mujer y me dijo, tengo una amiga que se tenía que ir de Barcelona porque le habían subido el alquiler y gracias a estas ayudas se puede quedar en la ciudad y no se tiene que ir. Esto es lo que cambia la vida y transforma las prioridades reales en la administración pública. No lo veréis en los titulares, ni las becas comedor, ni las ayudas al alquiler. No los veréis abriendo los telediarios, pero que sepáis que eso es lo que se está construyendo en el día a día. Esta semana también anunciábamos, en 7 meses, con un nuevo servicio que hemos creado de emergencia, hemos parado 1.500 desahucios en Barcelona. Eso significa 4.000 personas. 4.000 personas que se iban a la calle no se han ido a la calle. Que es un 150% más de lo que se había hecho en 7 meses del gobierno anterior. O en pobreza energética, le hemos dicho a Endesa que se acabó con los cortes a la gente más vulnerable cuando tienen beneficios multimillonarios, que se acabó y que les pondremos sanciones. Pero mejor que eso, hemos empezado a trabajar en la construcción de un operador energético municipal, porque queremos soberanía, porque queremos recuperar los bienes comunes, como el agua, la energía, la tierra, la vivienda, que son de todos y de todas, que no deben ser para especular, que deben ser para la gente y las estamos recuperando con la gente, para la gente. Pero tened una cosa muy clara y voy terminando. Todo esto que estamos haciendo en Barcelona, por ejemplo, que es donde yo puedo hablar más porque lo conozco más, todo esto no podríamos hacerlo solos y solas. Yo tengo que aprovechar una vez más, y lo hemos hecho en otras ocasiones, pero de verdad que no es porque seamos unos cursis, sino que es porque es una realidad práctica, concreta y demostrable. Yo también le tengo que dar muchísimas gracias a Chulio de A Coruña, a Martiño en Santiago, a Jorge en Ferrol, a Manuela en Madrid, a Joan en Valencia, a Pedro en Zaragoza, a Kichi en Cádiz, a Dolors en Badalona y a tantas y tantas personas y a toda la gente que acompaña a estos alcaldes y alcaldesas para hacer realidad lo que era imprescindible. Porque hay que tejer redes de personas, de ciudades y de pueblos, porque solas no podremos, pero con amigos y con amigas estamos demostrando que sí se puede. Y el próximo 25 de septiembre se tiene que poder también en Galicia, por supuesto que se tiene que poder. Galicia, tenéis la enorme responsabilidad no solo de pelear
por vuestro pueblo, por vuestra tierra, por vuestra gente, sino que tenéis que enviar también un mensaje muy importante a los pueblos del Estado, que os estaremos escuchando, siguiendo y acompañando. Tenéis que gritar fuerte el domingo con miles y miles de votos que hay marea, que hay una marea imparable ciudadana valiente, que no se resigna, que hay una marea imparable ciudadana honrada, dispuesta a trabajar y a esforzarse para hacer frente y para erradicar la cultura del pelotazo y de la corrupción, que hay una marea ciudadana imparable, orgullosa de su lengua, de su cultura, de su historia, de sus raíces profundas y al mismo tiempo universales, que hay marea ciudadana imparable cargada de esperanza, porque sí se puede, porque se tiene que poder, porque ya estamos pudiendo, porque lo estamos demostrando. Y cito a un poeta de vuestra tierra, Manuel Antonio. E cazaremos a vela sobre o torso rebelde das tormentas para trincar a escota dunha ilusión. Vuestra ilusión, nuestra ilusión. Muchísimas gracias, Galicia. Gracias, fuerza, ilusión. Os queremos. ¡Vamos! Y de toda esta gente buena y de toda esta gente valiente, un placer y un honor poder presentaros ahora al hombre honrado y valiente y comprometido que ha decidido dar el paso al frente y hacer posible disputarle la presidencia al Partido Popular. Luis. Bos días, amigas, amigos, bos días, Coruña. É un placer compartir hoxe este auditorio, esta praza, as prazas que son nosas, da xente do común, que non son deles, que non puideron privatizar e que non van poder facelo xa nunca máis, porque aquí estamos nós plantándolles cara para que non podan facelo nunca. É un placer compartir hoxe praza, compartir escenario ca xente do común, ca xente que destes pasos adiante, pasos decididos, pasos valentes, para decir que non nos conformábamos e que non nos chegaba e que sabíamos as que nos estaban facendo. Grazas a todas, a todos, Luca, Antón, aos tres tenores que levan dando aí as grandes notas de armonía no noso país durante este último ano, demostrando que era posible gobernar con dignidade, con eficiencia para a xente do común e non para as grandes empresas e para os amigos. Un ano solo leva valido para demostrar que somos quen de facer as cousas de outro xeito, que non solamente é unha maneira de falar, é unha maneira de ser, é unha maneira de existir, é unha maneira de relacionarse co mundo, de entender a política con dignidade. E moitas grazas, Ada, moitas grazas por ser exemplo, por dar exemplo de loita non agora nas institucións, que tamén, sino de loita antes, de loita cidadá, de loita decidida, da xente que decidiu plantarse, non polos seus propios intereses, sino polos intereses dos demais, polos intereses de xente a que ni siquiera se coñecía. Cantas temos o recordo aínda de Ada plantándose ca súa camisola diante das forzas de seguridade e evitando os desafiuzamentos, poñendo o seu propio corpo, poñendo a súa propia alma para que a xente non fose botada das súas casas. Grazas por ese exemplo fraternal compartido por todos os povos. Gracias por ese esforzo fraternal do que hoxe presumimos e por eso hoxe compartimos escenario. Porque nós podemos compartir escenario e podemos presumir dos nosos amigos e das nosas amigas que comparten con nós as mesmas loitas, as loitas por os dereitos sociais, os dereitos das maiorías, os dereitos da xente do común. Outros non poden subir os seus amigos aos escenarios. Poden subir os yates, pero non os escenarios. Sería divertido ver a Atila Núñez Feijóo subindo con Rita Barberá hoxe nun escenario. Sería divertido. Ou con Alfonso Rus, tamén o presidente da Deputación de Valencia. Sería divertido.
E son amigos, porque son compañeros de partido. Porque non podemos esquecer que forman parte todos eles do Partido Popular, de cuxa dirección estatal forma parte Atila Núñez Feijóo. Non o digo, dicen eles. Se son os teus amigos e compañeros de partido, súbeos aos escenarios para que lles podamos aplaudir. E lles digamos, moi ben, a corrupción moi ben, a corrupción moi ben, a prevaricación moi ben tamén. Igual o resto non, pero eso nota sobresaliente. Pero hoxe o Partido Popular nestas eleccións está empeñado en esconder o seu nome, en esconder o seu logo, para que non o identifiquen co que é o partido da corrupción, o partido dos recortes, o partido do sufrimento, o partido da destrucción deste país. Por iso, se vedes os cartéis electorais, veredes un Feijóo que está absolutamente baleiro das siglas do Partido Popular. En vano buscaredes o logo do Partido Popular. Está pecorrechiño escondido, por qué? Porque se avergonzan e queren ocultarnos o que eles realmente son. Outro día tiveron un mitin en Pontevedra e foi Rajoy que tiveron que subir por unha porta lateral porque non había maneira de que quixera subir ao escenario con Feijóo. Non había forma de subilo porque eles saben que a derrota de Núñez Feijóo en Galicia será a derrota de Mariano Rajoy e do Partido Popular no conxunto do Estado, porque imos dar exemplo o día 25. En Galicia imos dar exemplo de que é posible entenderse e que é posible construir maiorías alternativas ao sufrimento e aos recortes do Partido Popular. Por eso non se querían sacar as fotos xuntos tampouco outro día. E por eso ocultan o logo do Partido Popular. Por eso me preguntaba outro día tamén na Praza de Touros como acabaría o mitin. Con o himno do Partido Popular ou co himno de Paquito Chocolatero. Eu creo que a cousa foi máis polo segundo. O paso que moitos demos non é un paso meritorio. O paso da indignación ao compromiso era unha constante compartida por todas e por todos nós. Non ten mérito ningún deixar a toga e poñerse do lado da xente que sofre, poñerse ao lado da xente do común, porque cando se perciben as injustizas é fácil dar pasos para poder combatelas. E cando é imposible seguir facendo ben o traballo porque un ten os atrancos da lei, o que fai falta é cambiar a lei, o que fai falta é vir a política para mudar as políticas injustas e os políticos injustos e poñer a política e os políticos ao servicio do ben común, ao servicio da cidadanía. Pero deso, na historia do noso país sabemos moito. Sabemos moito porque somos un pobo que leva loitado moito, leva loitado indignadamente e honradamente para conquerir os seus dereitos. Loitamos e pola xustiza, loitamos nas loitas irmandiñas derrubando os castelos para acabar cos privilexios feudais. Pola xustiza foi que María Pita defendeu esta cidade con total dignidade fronte a aqueles que querían subxugarnos. A María Pita que podía ser hoxe a da Colau, que podía ser hoxe o noso alcalde Xulio Ferreiro, en defensa completa dos intereses das maiorías sociais deste país, comezando por esta cidade. Por xustiza, foi que as Irmandades da Fala constituíron a primeira marea galeguista hai 100 anos para demostrar que queríamos e que podíamos ser un país dono do seu destino, gobernado en clave de solidaridade. Por xustiza foi que o propio Lois Peñanovo fixese que se izase por primeira vez na nosa historia a bandeira galega nunha institución oficial e foi precisamente no Concello da Coruña para manifestar a dignidade do noso país e a nosa necesidade de existir e de gobernar para a xente. Por iso foi tamén o Lois Peñanovo sentado no lugar onde se sentan hoxe as compañeras e os compañeros da Marea Atlántica, o primeiro que empregou o galego nunha institución oficial, reivindicando que o que era a lingua do común, o que era a lingua da xente, tiña que ser a lingua das institucións, e igual reivindicamos hoxe que o que son as necesidades do país, ou as necesidades da xente do común, teñen que ser as necesidades e as prioridades dos gobernos. A nosa historia é a historia do compromiso. Fronte a unha indignación, a historia do compromiso. Nunca nos chegou con indignarnos, enseguida demos o paso e nos comprometemos.
Por iso, cando foi a catástrofe do Prestige, un accidente convertido en traxedia, non nos conformamos con protestar e manchamos as maos de chapapote facendo que o goberno non facía, que era defender os intereses do seu país, algo tan normal como iso, defender os intereses do seu país. Por iso era normal, compañeiras, compañeiros, que o 15M salísemos tamén ás rúas, tomásemos as prazas, tomásemos as rúas para demostrarlles que as rúas non eran deles, as prazas non eran deles, e a política non era deles, era a política, tiña que ser a política ao servicio da xente, non ao servicio dos seus intereses. Por iso foi fácil que o movemento de indignación cristalizase en movementos cidadáns, como os que hoxe están aquí representados na palestra. O movemento de Ada, o movemento de Xulio, o movemento de Martiño e o de Jorge, sí, todos en pé de igualdade, aquí e alá e acolá, porque os intereses son os mesmos, porque os dereitos son os mesmos e as necesidades sociais son as mesmas, porque a xente sofre de igual maneira aquí e alá. E como decía o poeta, en sendo semellantes as feridas, como un irmão te falo, aquí e alá. Por iso, para nós, a resultante era natural, o compromiso era natural, constituir Marea como un partido político que fose quen de canalizar as ansias de cambio social, as ansias e as necesidades da xente do común, organizando a partidos políticos, organizando a máis de 100 mareas municipais, permitindo a afiliación de xente a título individual, porque todas as mãos son necesarias, todos os corazóns suman. Onte, nese debate, o debate na ser o que non foi Atila Núñez Feijóo, Pedro Puyo, representante sobre o lacayo Escudeiro, díxonos ali, claro, porque un proxecto que son 40 mareas. Dixo, como que 40? Somos máis de 120. Para nós non é un defecto, para nós é unha virtude. Somos a virtude de sumar toda a xente de todos os concellos no clave de país, en clave de suma inesgotable, en clave infinita de responsabilidade e de loita honesta e decente por devolver a dignidade á política e poñer ao servicio das maiorías. Porque queremos un país xusto e queremos reconstruir todo aquilo que Feijóo e o goberno de Atila deixou desfeito durante estes 7 anos de desgoberno. E estamos decididas e estamos decididos e por iso formamos En Marea. Porque un país xusto preocúpase pola súa vivenda, e a día de hoxe seguimos sofrendo 39 desafiuzamentos ao mes neste padecemento do goberno de Atila. Un país xusto non pode permitirse iso. Por eso a nosa primeira medida comprometida na primeira xunta de goberno será aprobar un decreto de garantías sociais mínimas para garantir en todos os concellos do país que ninguén máis vai ser desafiuzado, para acadar e para asegurar que ninguén máis vai sufrir pobreza material severa, e para garantizar o fin da pobreza enerxética, porque imos cara ao inverno e non podemos permitir que a nosa xente pase frío nas súas casas. Por iso vai ser ese o noso primeiro compromiso ca nosa xente. Un país xusto está orgulloso da súa lingua e da súa cultura, e o primeiro que fixo Atila Núñez Feijóo cando chegou ao goberno foi prohibir explicar o galego, as matemáticas en galego. Está prohibido hoxe en Galicia, sí, explicar en galego as matemáticas. Nós somos pouco amigos de prohibir, somos amigos da liberdade, e por iso unha das primeiras medidas tamén será levar tamén a liberdade aos centros de ensino, esa liberdade que nos roubaron. Porque un país xusto non deixa morrer os seus enfermos na casa. E hai altos cargos da Consellería de Sanidade do Partido Popular acusados pola Fiscalía de prevaricar, denegando medicamentos a enfermos de hepatite C que os necesitaban para restaurar a súa saúde para sobrevivir. E iso non o di En Marea, o dixo a Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que os acusou tamén de homicidio imprudente. Que país é este? Que gobernantes temos?
Temos un país xusto, un país decente, un país formado por xente traballadora e esforzada, un país como todas e todos vós, que estuvo gobernado por xente que non estuvo á altura, porque só pensou no seu e non pensou no dos demais, no da xente do común. Non nos merecíamos isto, non nos merecemos isto, e por eso non nos rendimos e non nos resignamos, porque sabemos que podemos acadar outra cousa, sabemos que é posible levar as institucións á dignidade, porque un país xusto non presume de facer recortes e render pleitesía á troika mentres deixa morrer a xente nas casas. E aquí neste país durante 7 anos se denegou as prestacións por dependencia aos dependentes que as necesitaban, solamente para cadrar ca troika. Que suban con Angela Merkel e fagan os mítines ahora en Galicia, si queren. Sí, sí, en Galicia, sí. Un país xusto non malvende a súa sanidade pública. Un país xusto non privatiza os servicios públicos. Porque o servicio hai que seguilo prestando. E non é gratis. O Estado, a Administración, o país, teno que seguir pagando. Pero cando se privatiza, faise por medio das empresas, que teñen que quedar cun beneficio. Logo, unha parte do noso propio esforzo vai para esas empresas. E, polo tanto, temos menos recursos para prestar o servicio e menos recursos para pagarlle a xente que presta o servicio. Co cal, o único que facemos é degradar a calidade do servicio e as condicións laborais das traballadoras e dos traballadores que o prestan na sanidade, na educación, nos servicios sociais, en todas partes quedando privatizados e precarizados. Por iso os gobernos de cambio nos concellos comezaron a remunicipalización de servicios. Por iso en Coruña a dignidade política representada aquí por Xulio Ferreiro empezou a recuperar para o público a xestión das bibliotecas municipais, a xestión da cultura desde o público, claro que sí. Por iso Martiño Noriega en Compostela comezou tamén a xestión pública do Servicio de Guindastro da hora hasta onde lle deixaron e vamos a seguir abrindo camiños por eso. Jorge Suárez representando a Ferrol en Común. Naquela vila comezou o servicio de recuperación do servicio da auga privatizado, como explicou el en maos das multinacionais e dos florentinos. Nós non creemos neso. Nos queremos nun servicio público para todas e para todas e este é o noso exemplo e será o noso exemplo a partir do día 25. Por eso tamén entre as 15 primeiras medidas estará deter absolutamente todo o sistema de privatización en marcha, particularmente no eido sanitario, e comezar a rescatar para o público todo o sistema que foi privatizado, para que teñamos unha sanidade de calidade. Un sistema sanitario público que garanta a toda a poboación o dereito á saúde de acceso universal, non solamente para quen o poda pagar ou repagar ou copagar para todo o mundo, para xente como a vos e para os que non puideron vir aquí porque non poden atender a isto porque están preocupados por canto tempo lles queda estar na casa ou canto tempo lles queda hasta poder acceder á medicación que necesitan. Un país xusto non abusa das súas mulleres e non as trata como mercancía. Un país xusto trata a todo o mundo con dignidade. Por iso non nos cansamos de repetir. Levamos 8 días de campaña e a Attila Núñez Feijóo aínda non cesou a Baltar. Unha persoa da que sabemos porque todas e todos escoitamos nos medios de comunicación como pedía favores sexuais a cambio dun enchufe na Deputación abusando da situación de necesidade dunha muller. Iso é machismo ou non é machismo? Hai que retratarse. O candidato á presidencia da Xunta polo Partido Popular que se retrate e que se pronuncie. Onde decía o seu representante no debate, nese debate ocultado para Núñez Feijóo, el silencio de los peperos, ¿no? Nese debate decía Núñez, pois non, aquí ainda non hai sentencia, non, claro, pero que a responsabilidade política non é a responsabilidade penal.
A responsabilidade política exixe ética, exixe decencia, e todos escoitamos, non nos fai falta unha sentencia para saber o que é ético e o que non é ético. Acaso non temos sentido do que é xusto e do que é inxusto? Acaso non sabemos o que é a igualdade e o que é a desigualdade? Acaso non sabemos o que é o machismo e o que é o feminismo? Acaso non sabemos o que é vivir respetando os dereitos dos demais ou tratalos como mercancía? Fai falta unha sentencia xudicial? Non, non fai falta. Porque na vida política, igual que na vida real, temos que tomar decisións continuamente, temos que decidir onde nos situamos. Nós temos clarísimo do lado de quen estamos. Sería bon que Feijóo nos aclarase do lado de quen está. Un país xusto non denigra os seus maiores. Un país xusto honra os seus maiores porque portan os valores que chegaron hasta nós, porque contribuíron a crearnos, nos deron educación, nos deron cultura, nos enseñaron a estar polo mundo, nos transmitiron todo o que sabemos. Eso que fai un país xusto. E un goberno inxusto e un goberno pouco decente, pouco a altura do seu país, permite que se trate os vellos de calquera maneira e permite que se denigre os vellos. Por iso, en Lugo, un alto dirixente do Partido Popular está sentado no banco dos acusados por carretar vellos con Alzheimer para votar nas eleccións de 2012 e aquí non dimitiu ninguén. Galicia non é un yate. Galicia non é unha empresa. Para nós, Galicia é unha familia. E o goberno galego ten que se comportar como esa gran familia. Nós non queremos deixar ninguén atrás, porque nas familias non se deixa ninguén atrás. Nas empresas, cando non hai, se bota os traballadores, e aquí se comportaron como se isto fose unha mala empresa, mal xestionada, por un mal xestor, por un mal político que botou a xente, literalmente a emigración. E como forma figurada, botónos ao seu propio exilio interior, cando se precarizaron e se empobreceron as posibilidades de toda a población por unha situación económica inxusta que a xente non creara. Nós creemos que debemos de comportarnos como unha gran familia na que non deixemos a ninguén atrás. Ninguén bota a xente da casa cando non chega. Se non chega, repártese mellor. E iso é a xustiza social que queremos levar ao goberno galego a partir do día 25. Estivemos indignados, estamos comprometidos e non nos rendimos. Non nos rendimos. Porque un país xusto loita contra a corrupción. Por eso unha das nosas propostas foi unha lei galega de lobbies para que todo o mundo saiba quen está intentando negociar co goberno as leis que despois nos poñen como botas as eléctricas, os bancos, as compañías de seguros, para que despois nos señamos pacarrechiños, para que eles despois podan acabar nos consellos de administración de Pemex ou de Ence. Un país xusto preocúpase pola educación, por eso nos recuperaremos a gratuidade dos libros de texto, porque a pesar de que outro día Feijóo dixo que eso prácticamente xa non tiña impacto porque a maior parte da población estaba atendida, vos, todas as que tedes fillas e fillos, sabedes que iso non é así. Empezamos o curso escolar esta semana e as dificultades de moitas familias para acceder aos libros de texto e o material escolar é moi grande. E nós creemos que a educación é un dereito fundamental básico para toda a población con independencia de renta. Por eso garantizamos eso e garantizamos paralización da aplicación da LOMCE en canto cheguemos. E a recuperación duns servicios de comedor que cumplan varias funcións, a función de socialización dos nenos e das nenas, e tamén que permitan a conciliación da vida laboral e familiar dos pais e das nais, que traballan os dous e moitas veces non poden facerse cargo ao mediodía dos nenos e das nenas. Esa tamén é función da educación, poder conciliar a vida personal e laboral. Un país xusto aposta pola innovación para o seu tecido productivo e aposta pola súa mocidade. Por eso incrementaremos o orzamento en I+D+I hasta elevalo a un 2% para que na universidade e na industria se establezan novas sinerxias que permitan a transferencia de coñecemento e a creación de máis mão de obra e de emprego de calidade que xenere maior valor engadido e non teñamos que seguir emigrando como nos levan condenados nos últimos anos.
Un país xusto coida dos bosques e non os queima. Por iso a nosa primeira medida foi un tratamento integral da loita contra os incendios desde un rural vivo, desde unha nova política forestal e unha republificación do Servicio de Extinción de Incendios. Un país xusto loita polo seu rural, o seu leite e a súa pesca. Por iso propuxemos unhas industrias de transformación láctea e por iso defendemos o cerco, o saneamento das rías e estamos en contra da lei de acuicultura que se puxo en contra dos traballadores do sector. Un país xusto e solidario, ama a igualdade e ama a diversidade, cree na xustiza social e na igualdade de oportunidades. Por iso, os alcaldes do cambio, nas cidades onde xa gobernamos desde fai un ano, demos exemplo, deron exemplo, dades exemplo de solidaridade ca renta social básica, ca renta social municipal, como paso previo ao que faremos na Xunta a partir do día 25. Porque non nos resignamos, porque estamos decididos a combater hasta o final, estamos decididos, estamos comprometidos, estamos aquí, estamos en pé, fronte aos que están cansados, estamos en pé, porque creemos que hai marea, unha marea da xente do común, unha marea da xente normal, unha marea de xente de dignidade, que non está disposta a que pisoteen máis xa os seus dereitos. Por iso, de aquí ao día 25, non vos rindades, saíde, ocupade as rúas, ocupade as prazas, decide a todo o mundo que temos un proxecto político serio, solvente, honesto, decente, que foi capaz de poñer en marcha as cidades do cambio, de barrer ca corrupción, de barrer ca ineficiencia, e poñer en marcha un proxecto alternativo de país, un proxecto que cree na solidaridade, na xustiza social, que cree que o país, que a xustiza, que cree que o goberno debe estar ao servicio das maiorías sociais, da xente do común. Queremos recuperar para todas e todos vós o goberno, queremos recuperar para todas e todos vós a dignidade. Non vos rindades, venceremos nós. Hai Marea!